Son imaxes dunha pelexa múltiple a plena luz do día no barrio coruñés del Viña. O momento captárono uns veciños dende a ventá. Varias persoas empréndena a golpes. Algúns dos implicados agriden os rivais con paus e mesmo cun coitelo. Algúns dos presentes alertaron á policía que se desplazou ao lugar para disolver a liorta. Empezaron a oírse gritos, miramos pola ventana y estaba sacando un chico un cuchillo y los otros decían apártate, apártate, que lleva un cuchillo. Y no, llamamos a la policía y la policía se ocupó. 3 de la Policía Nacional y 2 de la Policía Municipal. Y es que esto era muy tranquilo, pero ahora empieza a haber la vida y por haber. Boas tardes, venres 10 de xullo. Benvidos ao Galicia Noticias. Un edificio con risco de derrubamento mantén cortada unha rúa en Ourense dende hai semanas. Trátase deste inmoble abandonado situado na rúa Reza. Os bombeiros comprobaron que a estrutura está moi deteriorada. Foron os propios veciños da zona os que alertaron do risco ao ver que había fendas na fachada. Un día estábamos mirando hacia cara arriba e vimos que unha das ventás estaba como desprendéndose. Vimos que a fiestra podía desprenderse. Todo ese machón de fachada que dividía dous ocos pois estaba xirado e desplazado hacia a rúa. Dá pena ver isto. Quitanlle o que é toda a vista a fachada principal do edificio antigo. Podía haberse feito unha cuberta que fora máis coa estética do propio edificio que xa tiñan. Para o gusto dos colores. Supoño que terá a súa funcionalidade. A nova marquesiña da estación de Santiago xa está a xerar debate. Mentres uns destacan a súa utilidade para protexer os usuarios da chuvia e mellorar os accesos, outros lamentan que tape a vista do edificio da antiga terminal que forma parte da historia da cidade dende 1943. Este pode ser o peor ano da velutina. Os apicultores están moi preocupados porque xa hai avespas bloqueando a entrada das colmeas. E mesmo tiveron que trasladar estes días algunhas atacadas a zonas máis seguras. Tamén advirten dos ataques. Lembren que as velutinas se alimentan, ademais, de froita madura e, aínda que pareza limpa, poden estar agochadas causando picaduras. Temos xa moito asedio nas colmeas, dende xa fai un mes ou casi 2 meses en algunhas zonas bueno, despois tamén moita problemática non só nas colmeas, sino que tamén queremos transmitir a problemática pois nas froitas, nos viñedos e demais. A policía investiga en Lugo novos asaltos a vivendas aproveitando a ausencia dos donos que marcharon de vacacións. Desta vez actuaron na zona de Paradai e na Avenida da Coruña. Dun piso levaron xoias e doutro ferramenta. Non trascendeu a contía do botín, pero crese que é cuantioso. Foi cando regresaron os donos cando atoparon todo revolto e deron a alerta. Non forzaran pechaduras, polo que todo indica que usaron unha chave modificada. Crese que antes de roubar lles fixeron un seguimento aos donos ou que deixaron algún sinal, como os fíos de silicona para asegurarse de que non había ninguén no piso. A Garda Civil de Pontevedra investiga un veciño de Jerez de la Frontera como presunto autor de estafa do Bizum Inverso. A vítima pensa que vai recibir cartos, cando en realidade os está enviando. Neste caso, a vítima chegou a enviar uns 2.000 euros, denunciou o calote ante a Garda Civil de Pontevedra. Os axentes comprobaron que as transferencias foran dirixidas á recarga dunha conta dunha coñecida casa de poxas en liña. Identificaron o usuario último que recibiu os cartos en Xerez. A técnica do Bizum Inverso adoita estafar persoas que poñen anuncios de obxectos en venda ou que agardan un pago. Os delincuentes aproveitan para convencer as vítimas de que van facer o pago a través da plataforma Bizum, pero en lugar do envío fan unha petición de cartos. Volvemos con esa pelexa múltiple rexistrada no barrio coruñés del Viña, onde os veciños din están preocupados. Semella que non é a primeira vez, pero desta volta aconteceu a plena luz do día. Reyes. Si, aconteceu a plena luz do día e a carón dun parque infantil e dun supermercado. Polo momento non transcenderon moitos detalles, pero a lea si xerou certa inquedanza entre a veciñanza, porque aquí en El Viña aseguran que a máis deste episodio violento, desde hai un tempo están a sufrir roubos nos seus coches e tamén nalgunha vivenda.
Son imaxes da lea gravadas por unha veciña desde a ventá da súa casa. Nelas vense arredor dunha dúcia de persoas enfrontándose con paus. Empezaron a oírse gritos, miramos pola ventana y estaba sacando un chico un cuchillo y los otros decían, apártate, apártate, que lleva un cuchillo. Eran tres gitanos, o sea, é verdad que se ponen justo aí onde está o parque. Unha pelexa que mobilizou un amplo dispositivo policial, malia que finalmente non houbo detidos nin lesións graves. Pero, bueno, debo ser gorda porque, a ver, de feito, viña o meu marido e non sei cantos coches de Policía Nacional, Municipal. E vimos varias motos da la Nacional, Policía Local. A veciñanza asegura que a sensación de inseguridade no barrio del Viña vai a máis. Ya hai bastante follón allí de noite. Terrible, a ver, tens que ter un cuidado porque todo é deles. Pero, bueno, un barrio que era moi tranquilo, que todo o demais, pero claro, no verano fan as merendas, fan as todo, entonces claro, aí está. Y es que esto era muy tranquilo, pero ahora empieza a haber la vida y por haber. E que contan tamén que están a sufrir roubos tanto nos coches como en algunhas vivendas. A mí me robaron en el coche hace poco, en garaje. Aquí en este garaje de aquí. Pero, unos desperfectos y nada más. O sea, rompieron unas lunas. Dejaron la silla del niño y se llevaron un paquete de caramelos, por ejemplo, cosas que no entiendes. No meu edificio entraron a roubar no octavo. Deben de estar controlando a xente. Foron a dar o paseo e cando chegou a casa a 1:25 tiña a porta aberta e todo tirado. Algúns veciños insisten na necesidade de reforzar a vixilancia para evitar novos episodios violentos. Colleu o bus en Lugo, agrediu o conductor en Vilalba e prendérono en Foz. O home comezou por rifar co chofer porque pensou que perdera a conexión coa Mariña, unha conexión que xa non existe. A cousa foi a máis, e na estación de Vilalba deulle unha puña na cara o conductor e tirou no chan. A vítima tivo que ser atendida por un corte nunha cella que precisou sutura e abrasións no xeonllo. Xa denunciou os feitos. A Garda Civil localizou o suposto agresor en Foz que foi detido por un presunto delito de lesións. Tiña antecedentes por feitos similares. Esta madrugada, en Nigrán, un accidente deixou 2 axentes de policía local feridos. O sinistro produciuse contra as 3 na Rúa dos Pazos. Foron eles mesmos os que alertaron emerxencias logo de que o coche patrulla saíra da vila. Os sanitarios atenderon os 2 axentes. Un deles tivo que ser finalmente evacuado ao hospital. E fíxense nesta imaxe, motos de auga en zonas protexidas, en concreto no río Umia. O colectivo ecoloxista do Salnés denuncia que cada vez é máis habitual ver estes vehículos acuáticos nesta zona. Pide que as autoridades vixen o río porque algunhas especies en perigo poden verse alteradas. Vémolo de seguida, aquí, no Galicia Noticias. Posiblemente esa xente que non o sabe. Outra xente, supoño que lle dá igual. Pero pues, a última moto que detectamos avisámoslle e deron a volta enseguida. Non iban rápido, tampouco seguramente inocentemente se meteron porque o sitio é precioso, non? Pero hai lugares onde hai que ter cuidado simplemente. O último tramo da Rúa Reza en Ourense leva xa un mes cortado o tráfico polo risco de derruba dun edificio. O inmoble foi precintado polos bombeiros despois de que os veciños e comerciantes da rúa deran a voz de alarma polo mal estado da fachada. Ya estábamos mirando hacia cara arriba e vimos que unha das ventás estaba como desprendéndose. Vimos que a fiestra podía desprenderse. E foi cando cercaron o edificio por si había algún derrubamento ou algo. Semella que a intuición dos veciños non estaba errada. A rúa leva un mes cortada ao tráfico e o edificio precintado polo risco de derrube. Os bombeiros foron os primeiros en evaluar a situación real do edificio. O dintel superior pues, tamén estaba ligeramente cedido, con grietas superiores a 45 grados, entonces vimos que había un risco importante de que esa peza caíra á rúa e claro, aí a malla que tiña de protección non iba a ser suficiente para sujetar. Hai moitos negocios no fondo desta Rúa de Reza que ven como pasan as semanas en que aparentemente nada cambie. A fachada moi boa pinta non ten, leva tempo xa bastante tocada e cada vez máis.
está en peligro de caer. Hai que hai varios negocios que teñen bastante venda, entón sí que hai tránsito. O malo é que ahora para pasar por esta rúa hai que cortar pola outra e a veces montamos aquí un lío. Os bombeiros e un técnico de disciplina urbanística detectaron danos estruturais polo que decidiron apuntalar o interior do inmoble. Os veciños lamentan non só a mala imaxe do edificio, senón tamén que o deterioramento chegará a este punto. Xa teño mirado moitas veces e este edificio aquí afea moito. Eu digo que lle poño máis ainda máis a estética que tamén, pero a incomodidade da rúa cortada é que pode haber que se pode vir abaixo, que non sería o primeiro. O edificio leva anos deshabitado e actualmente está á venda. Motos de auga en zonas protegidas. O colectivo ecoloxista do Salnés denuncia que cada vez é máis habitual ver motos de auga pola foz do río Umia ou incluso varios kilómetros río arriba. Pide que as autoridades vixíen a zona porque algunhas especies en perigo poden verse alteradas. A desembocadura do río Umia é un remanso de paz e un paraíso para moitas aves. Está considerado un dos espazos naturais de maior valor ecolóxico de Galicia, pero por veces hai quen rompa calma. Non é habitual, pero temos detectado máis dunha vez, e algunhas veces circulando a velocidade. Posiblemente esa xente que non o sabe, outra xente supoño que lle dá igual que saiba ou non, pero a última moto que detectamos avisámoslle e deron a volta enseguida. Non iban rápido, tampouco seguramente inocentemente se meteron porque o sitio é precioso, non? Pero hai lugares onde hai que ter cuidado, simplemente. Como norma xeral, navegar a motor en ríos está prohibido, salvo excepcións, pero o final do río Umia está especialmente protegido, xa que dispón de moitas declaracións como especial protección de aves, zona húmida de importancia internacional ou rede natura, entre outros. O ruído e a remexedura das motos é un grave prexuízo. Primeiro unha espantada de peixes, hai aves criando, lóxicamente as aves que están acarenciadas nun lugar, cando veñen estas motos, pois se sinten amenazadas no seu lugar de cría, non? Por exemplo. Despois hai remoción dos fondos, seguramente, pero tamén é unha cuestión de civismo, é unha cuestión de que o río ten que ser respetado. O río é patrimonio. O colectivo ecoloxista do Salnés pide vixilancia no río para que as leis se cumpran, e non só coas motos, senón tamén pola contaminación. Debemos de cuidalo, non só no caso das motos, tamén no caso dos vertidos, que hai regatos que son auténticos vertedeiros, que botan fecales ao río. Hai viñas que se meten pegadas ao río e que non gardan a distancia de seguridade, con sulfatos e con todo o que se implica. Hai especies alóctonas por aquí moi asentadas que non hai ningún plan para erradicalas nin para controlalas. O colectivo insiste en que cuidar o río é labor de todos. Os comuneiros de varias parroquias do Valadouro denuncian que nos últimos meses se disparou o número de ataques do lobo. Como resultado, aseguran que se encontra en perigo a viabilidade do gando cabalar na Serra do Xistral, por iso reclaman medidas de urxencia. Os ataques do lobo, os póldros do Xistral, volveronse tan frecuentes que os seus donos mesmo temen polo futuro do gando cabalar na serra. Así o aseguran os comuneiros de Freixulfe e de Vilacampa, no concello mariñao do Valadouro. Ataques sufrimos bastantes de poltros, a verdade 8 días tamén mataron unha besta xa grande, tamén xa comeron moito xa aquel día, despois veñan os buitres e acabaron de comela. Estamos encontrando con ataques incluso polo medio do día, con lobos vistos incluso, comendo os animales, bueno, isto vai cada vez, ano que pasa, ano que vai a peor. A xente acabará tirando con todo, porque a mí pouco importa que me den unha pouca de subvención, sendo que me matan a femia, que é que me fai falta a min para seguir criando. Así é que quedarán as bestas vellas, e acabouse. Ante a superpoboación de lobos no Xistral, os veciños das parroquias afectadas demandan que se tomen medidas de urxencia. Reclaman que se controlen as mandas e que se leven os individuos sobrantes para outros lugares onde xa sea preciso este depredador vital pro equilibrio ecolóxico. Non sei o que teñen pensado facer co tema ese, porque eu vexo que vai moi desfasado. Que importa que che paguen, se son as femas, non se sabe o que van chegar a producir. Primeiro que teñen medios de sobra as administracións para controlar a poboación en zonas concretas. E a partir de aí facer igual que se fai noutro tipo de cultivo, unha desmesta, cando o maíz está moi mesto, ou cando outro tipo de poboación animal está moi mesta, unha desmesta. Entón, se queren disminuir a poboación e trasladalo noutras zonas onde realmente a presencia non é significativa.
Integrada na Reserva de Biosfera Terras do Miño, a Serra do Xistral está declarada como zona de especial protección da Rede Natura 2000 e conta coa máxima protección nos ámbitos autonómico e europeo. A Agrupación Apícola de Galicia alerta dunha presión sen precedentes da velutina en colmeas e froiteiras. O asedio é tan grave que algúns apicultores trasladan estes días as colmeas atacadas a zonas máis seguras. O asedio da avespa asiática nas colmeas é asfixiante. Os apicultores din que pode haber entre 13 e 20 velutinas custodiando cada colmea, o que causa graves prexuizos ás abellas. Pois hai moitas zonas nas que xa están asediadas totalmente as colmeas, entonces, bueno, pois isto que fai é que elas non poidan sair nin para buscar néctar, nin pole, nin siquiera auga. A auga non só a utilizan para consumir, sino que tamén para levala ao interior da colmea e baixar a temperatura interna. Isto diminúe a poboación de abellas e as velutinas acaban entrando nas colmeas. A situación é tan complicada que algúns apicultores están trasladando as colmeas a zonas máis seguras. Houbo que trasladar colmeas de zonas que estaban moi asediadas a zonas un pouquiño máis altas, con menos problemática de velutina e, ademais, xuntando colmeares porque, bueno, pois hai xente que ten colmeares en distintos sitios das provincias ou así, e, bueno, pois unha vez que os xuntan, lle é máis doado, pois ir ali a cambiar trampas, cambiar a traínte, controlar a velutina. E non só atacan as abellas, as velutinas tamén causan danos graves nas froiteiras, e isto ten os seus riscos. Por exemplo, ensino vos esta mazá, que, bueno, pois está aquí nesta horta, e por aquí parece que está de maravilla a mazá, eu vou a coller a mazá e boto a man polo outro lado e resulta que me atopo que dentro está oca porque agora non hai velutinas, porque a teño unha man e non están ali, pero senón no árbore, bueno, pois estarían as velutinas que saen de dentro e me poden picar. Moitos colocan todo tipo de trampas para coller as velutinas, pero a pesar de atrapar moitas, non conseguen controlalas. En Santiago abriuse debate a conta da nova marquesiña da estación de tren. A estrutura cristalada instalouse fronte ao antigo edificio de pasaxeiros e o cambio nas vistas non pasa desapercibido. Iria. Pois si, está dando moito que falar, case tanto como as gárgolas do hostal. Algúns defenden a utilidade da nova estrutura para protexer os peóns, pero son moitas as voces críticas, incluída a da Asociación pola Defensa do Patrimonio Galego, que di que a nova marquesiña tapa, eclipsa e non dialoga co vello edificio da estación de tren, unha construción histórica de gran valor simbólico como porta de entrada á capital de Galicia. Nin composteláns nin viaxeiros logran afastar a mirada da nova marquesiña da estación do tren. Me parece un pouco mamotreto, pero bueno. Un invernadero, sí. Sí que parece que arruina a imaxe do edificio antigo. Supoño que habrá que darlle un bote de confianza. Algúns destacan a utilidade da nova estrutura de ferro e cristal. Si vienes con el parking y accedes a aquel parking o a este, pues tienes la ventaja de que no te vas a mojar. Supoño que terá a súa funcionalidade. Unha de claridad, calor. Está por algo tamén isto, para la función que debe cumplir. No sé. Pero son moitos os que lamentan que a marquesiña tape a vista da bella estación, a que foi porta de entrada á cidade durante máis de 80 anos. Dá pena ver isto. Quitanlle o que é toda a vista, a fachada principal do edificio antiguo. Al final, esa era la estación y era muy bonito ver la estación original. O sea, podía haberse feito unha cuberta que fora máis coa estética do propio edificio que xa tiñan. A Asociación para a Defensa do Patrimonio Galego teno claro e xa se pronunciou nun comunicado. É parte da historia da cidade, entón tapar con este tipo de arquitectura que pode ser, non decimos que non sexa necesaria ou que non sexa moderna, non estamos criticando a propia arquitectura que se está poñendo, sino a maneira de facelo, non? O diálogo en todos os sentidos é importante, pero na arquitectura tamén ten que ser un punto moi importante entre o antigo e o novo. Destacan o valor patrimonial simbólico e sentimental que o vello edificio ten para moitos composteláns. Non é un edificio tan antigo, pero realmente a porta de entrada de Galicia dende fai moitos anos. Xa desapareceron as farolas fai tempo, nadie desapareceron e non se sabe onde están, e despois non é tan complicado facer algo que dialogue entre o antigo e o novo para chegar a un consenso. Coa marquesiña, a obra da intermodal entra na súa recta final. Tan só resta construir o novo aparcamento que terminará de configurar a nova imaxe da estación do Adif en Compostela.
En Aeródromo de Rozas comezou hoxe o Criterium Aeronáutico de Galicia. 3 días cheos de actividades para todas as cidades, onde os máis atrevidos poden incluso subir a un avión acrobático. Os amantes da aviación teñen unha cita no Aeródromo de Rozas co xa tradicional Criterium Aeronáutico de Galicia, un evento de 3 días ata o domingo, unha xenda cargada de actividades. Os voos de introducción, no que un calquera pode vir aquí e dar un paseo nunha aeronave. Tamén temos os voos en avións acrobáticos, temos simulador de voo gratuito, hinchables para os nenos, un montón de exposicións como son turbinas de avións, drones, aeromodelos, aparatos de RC, globo aerostático. Nos 3 días de actividades, ademais de poder disfrutar dos avións ao aire libre, pode sentirse piloto tamén por unha vez na vida. Iso sí, nuns simuladores onde se tes un accidente, polo menos non rompes un oso. Bueno, a experiencia foi curiosa cando menos e a verdad que para valorar un pouco o traballo que fan os pilotos cando vamos por aí de vacacións a algún lado. Os máis afortunados poderán incluso facer un voo de bautismo e iniciarse en aviación. Precisamente un dos obxectivos do evento é atraer aos máis novos. Sí, gustaríame bastante dedicarme a isto, porque é un mundo bastante bonito, a verdad. Sempre con medo de que a ver se que vai pasar, pasamos por arriba de Lugo, por arriba da muralla, e é unha experiencia bastante guai, bonita. Oportunidade tamén para coñecer o traballo do exército. Venimos a hacer captación, a dar un poco publicidad del Ejército del Aire y del Espacio y en particular del Aeródromo Militar de Santiago. Así que xa saben, no Aeródromo de Rozas teñen 3 días cargados de emocións fortes. 2 anos despois, a historia repítese en Canido. Veciños denuncian un suposto envelamento das árbores que apareceron con buracos, os que lle meteron sustancias tóxicas. Árbores en risco, pero tamén a saúde de animais e persoas que pasean pola zona. Estes días apareceron novamente, despois de 2 anos que parecía que calmárase a cousa, os árbores con buratos e o típico veleno de glifosato nos buratos, un veleno que mata as árbores lentamente, pero termina acabando con elas. Todo apunta que a xente que lle molesta as árbores porque lle tapa as vistas. Pues hacen un agujero, le meten el glifosato, que si te lo doy a oler, te darás cuenta de que... Bien. Es gravísimo porque esto tienen acceso niños, perros, personas, mañana hace calor, uno se apoya. Es tan grave que mira qué agujero le hicieron aquí cayendo todo este veneno. Nosotros llamamos a la policía local, mi idea era que acordonaran, pero lo que hicieron fue poner este plástico que, como ves, el acceso a los ciudadanos no lo han impedido. Os veciños de San Miguel de Olla, en Vigo, reviven o pesadelo de hai 2 anos, cando atoparon que alguén estaba envelenando as árbores do paseo a Carón do Mar en Cánido. Agora están intentando revivilos e empapeláronos con cartéis reivindicativos para concienciar a veciñanza. Fai 2 anos fixeron un taladro. Eso ten que ser pola noite, quen está facendo con un taladro de día, vamos, increíble. E agora, pois parece que non, pero algo punzante sí que foi. Algo punzante, con un martillo, algo así. E bueno, estuvemos limpiándos, un poquinho de agua con sabón, poñéndolle terra. Me indigna lo que está pasando con los árboles y me indigna que no se mueva nadie, porque nosotros hemos llamado a Seprona, Parques y Jardines, Policía Local, Medio Ambiente, no viene nadie. Tamén denuncian que hai tempo que o Concello instala tomas de terra directamente nas árbores e acaban así con elas. Unha das árbores, das 2 que están casi mortas, pero bueno, que están aí loitando por revivir, meteron unha piqueta de cobre, as típica piqueta de toma de terra que cobre, que é metido nas raíces das árbores tal como está, eso termina matando as árbores. O óxido de cobre, o cardenillo, é moi perjudicial. Una cosa está clara, que no vamos a dejar que esto pase. Si tenemos que hacer guardias de noche las haremos, limpiaremos los árboles el tiempo que haga falta, pero que eso no tiene que ser así. Hoxe en Monterroso están a ver moitos coches, motos e outros vehículos nas rúas. Centos de condutores volven cumprir coa tradición de levalos a recibir a bendición de San Cristóbal. Andrea.
Sí, hoxe celebramos o San Cristovo, patrón dos condutores, das condutoras e daquela tamén do sector do transporte. É unha tradición ben curiosa que se celebra en diferentes puntos, un deles aquí en Monterroso, e que os condutores se achegan ata aquí, ata en fronte da igrexa co seu vehículo, para así pedir bendecilo e pedir tamén protección nas estradas. A esta tradición súmanse todo tipo de condutores, do transporte, camioneiros, taxistas, todos aqueles que teñan un vehículo, coches, motos ou incluso os que traballan no rural con maquinaria agrícola como por exemplo tractores. Aquí en Monterroso a festa agora vai continuar toda a xornada con verbena ata a noite. É unha tradición moi antigua, é o partón dos condutores que protegen a carretera, hai quen lle ten moita fe, quen lle teña. É unha tradición que, por exemplo, a nós desde pequeniños nos gusta moito, intentamos inculcalo tamén aos nosos pequenos e, de feito, moito deles están agora metidos nos coches que están decorados. Bendecir los coches para que todo el mundo tenga buen viaje y celebrarlo y pasarlo bien. Boa parte de Galicia encóntrase en alerta polo elevado risco de mordedura de carracha capaz de transmitir patóxenos extremadamente perigosos para a saúde. Entre eles, a bacteria que provoca a enfermidade de Lyme, que mesmo pode chegar a ser mortal de non ser tratada a tempo. En amplas zonas do país existe un risco entre moderado e alto de mordedura dun exemplar de Ixodes ricinus, a especie de carracha que pode transmitir a bacteria responsable da enfermidade de Lyme. É o caso do interior da Mariña, onde reside a delegada en Galicia da Plataforma Estatal de Afectados por esta patoloxía. Segundo advirte, a doenza xeroulle importantes secuelas ata o punto de incapacitala. O máis leve é deixarte incapacitada para traballar o resto da vida. Ese é o máis leve que te pode deixar. E o máis grave incluso podes fallecer. E términos medios, hai xente encamada, xente en silla de rodas, xente con muletas, problemas cognitivos que hai xente que non se pode manejar na vida, eu teños tamén, vou non levando como podo. Para evitar as mordidas das carrachas, a prevención resulta fundamental, posto que soben ata os 70 centímetros de altura pola herba, con premantela baixa nas zonas de paso. Tamén se recomenda vestir manga e perneiras longas, ademais de aplicar un repelente axeitado. Levar pantalón largo, poñer os calcetines por arriba, botar repelente, pero botar repelente tamén na piel, non só na roupa, botar repelente tamén na piel, e ter manga larga. Se botar repelente na piel e botar repelente na roupa, eu casi me atrevo a dicir que é complicado que che pique unha garrapata, pero é que as hai montos. Malia as precaucións tomadas, as carrachas poden chegar a morder o anfitrión. Para extraelas non vale facelo de calquera forma, polo que non está de máis acudir a un centro médico. Es necesario que se utilice una pinza fina y lo enganchemos por la parte más próxima a la piel y haciendo pequeños tirones ascendentes, vamos tirando despacio de forma ascendente hasta que se suelten. Porque si utilizamos cualquier otro sistema corremos el riesgo de que la garrapata regurgite y al regurgitar tenemos más posibilidades de que nos contagie alguna enfermedad. Dende a Plataforma de Afectados pola enfermidade de Lyme, acaban de impulsar Data Lyme, un pioneiro estudo que ten como fin recoller datos para promover a investigación desta doenza. O aumento de consumo de auga obriga a adoptar medidas preventivas en concellos costeiros como Mañón, na comarca do Ortegal, e Cabanas, na do Eume. As autoridades locais piden un consumo responsable para garantir a suministración e evitar posibles restriccións. Concellos costeiros como de Cabanas multiplican a súa poboación durante os meses de xullo e agosto e o consumo de auga dispárase. Porque claro, aumenta moitísimo a poboación. Entonces, sabemos o que pasa. O Concello fixo público estes días un aviso tamén nas súas redes sociais. Pide que se faga un uso responsable da auga ante a escaseza de choivas. Y luego el agua, pues un uso normal y corriente. Vamos, no la derrocho en una palabra. Teníamos una casa muy antigua que tenía anteriormente una piscina, pero no está en uso. Recoméndase evitar baldeos, lavar os coches, encher piscinas ou o rego que non sexa imprescindible. Pois nós non regamos, non enchemos as piscinas, e inda que as temos, reciclamos a auga de un ano para outro. Entonces, pois bueno, eso é o que facemos. Derrochar non derrochamos, porque sabemos o que pasa todos os anos. Entonces non derrochamos. Ya no regamos y bueno, las duchas son más cortas
y esas cosas. Pero menos lavadoras, menos lavaplatos, bueno. Aí, para quen a mellor prevención está na planificación. Xa que aquí hai agua en todas as esquinas, sempre que ven o verano, os concellos teñen problema de agua. Pouco gobernante, xa estamos no siglo XXI, Entón, hai que prepararse para que haya agua suficiente. No Ortegal, o Concello de Mañón xa limitou o uso de auga nas praias e áreas recreativas tras detectar un aumento importante no seu consumo. Todo co fin de evitar futuros cortes na suministración deste ben básico. Pois ata aquí as historias que lles preparamos nesta xornada de venres. Quedan co telexornal con máis información. Que teñan boa tarde.